Novos paros do transporte público na provincia convocados para este venres. A falta de acordo entre a patronal e os sindicatos encamiña as protestas a unha posible folga indefinida que comezaría o 2 de febreiro. O persoal do transporte en autobús por estrada da provincia da Coruña mantense firme na loita por un convenio digno. O venres día 23 vivirase a 10ª xornada de folga ante a falta de resposta da patronal e da mediación da Xunta neste conflito, segundo apuntan os sindicatos. Os empresarios, encabezados por Monbus, Alsa e Arriba, continúan sen trasladar unha resposta concreta á solicitude de mediación cursada polos sindicatos CIGA, UGT e Comisións Obreiras o pasado venres no AGA, Consello Galego de Relacións Laborais, ante o bloqueo das negociacións. Segundo indica o representante da CIGA, Ernesto López, a patronal non aceptou a mediación, só remitiu un escrito ambiguo no que pon en condicións. O requisito que buscan os empresarios é a suspensión da folga, algo o que se negan os sindicatos logo de non haber aberta ningunha negociación. Pola súa banda, a Xunta urxe solucionar este paro de actividade na provincia da Coruña e insta a cumprir servizos mínimos. Así o transmitiu o conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, que indicou que o goberno galego está en contacto dende o primeiro día coas partes implicadas. O conselleiro considerou que non se poden bloquear o servizo do transporte para os centros de ensino e advertiu que se levantarán as actas correspondentes e ofreceuse a mediar no conflito para chegar o antes posible a unha solución, que non parece próxima, polo que a negociación do novo convenio no que se demandan melloras salariais e laborais está paralizado. Este venres os sindicatos convocan un novo paro na provincia e anuncian unha posible convocatoria de folga indefinida a partir do 2 de febreiro.